Isto parece a Casa da Collona. É unha frase que naceu no casco vello de Vigo. A Casa da Collona era como se coñecía popularmente a un bar que había no barrio alto vigués que se chamaba O Abanico. Era moito máis coñecido polo nome da propietaria da casa, que era Dona Esperanza Puente, máis coñecida como A Collona. Era un lugar que sempre estaba aberto aos veciños, no que nunca faltou axuda. Un espazo de alegría dentro de toda a oscuridade que había cada vez que alguén se atopaba cunha situación sorprendente e desbaraxustada, pero no fondo feliz, sempre dicía aquelo de isto parece a Casa da Collona. Sigue existindo esa casa? Agora é a sede da Fundación Carlos Évora. Para chegar a esa praza tens que chegar por unha das rúas co nome máis desmoralizante da cidade. Unha rúa que se chama Subida á Costa. Os veciños votaron que a praza se lle puxese o nome do Abanico, pero en realidade esa foi a segunda opción, cando se fixo a consulta popular que propuxeron os veciños. Da Collona. A Praza da Collona. E como non aceptaron? O alcalde que non estaba para cousas nese Bueno, igual momento, tamén a polo xente que vive fose. pola zona que se envíen cartas a Rúa da Collona.